No corazón de Brión, onde a terra fértil alimenta non só os cultivos, senón tamén as tradicións, pervive un costume ancestral que anuncia a chegada da primavera e se chama alumear o pan. A recuperación desta tradición en Brión é un exemplo do interese crecente por preservar o patrimonio cultural inmaterial e transmitilo ás novas xeracións. O Grupo de Acción Patrimonial de Brión, organizador do faladoiro que deu orixe a esta actividade, é un dos colectivos que traballa activamente na súa divulgación. Mar Bóveda, presidenta da Asociación Cultural Grupo de Acción Patrimonial de Brión e coordinadora do grupo dende a súa orixe, dirixe o faladoiro coas veciñas. Gracias ás veciñas de Brión que están hoxe aquí con todas nós para falar, para contarnos neste faladoiro do que elas entendían que era o alumear o pan. Como era eso de alumear o pan logo? Pero primeiro había que preparar a terra para sembrar o centeo. Ai, sí, pois logo contanos. Claro, preparábase a terra, arábase con arado de pau, e despois sementábase e despois fixíase co arado de pau surcos e tapábase con un rastrillo con angaso, billotito con angaso. E despois, claro, o trigo, ou o centeo e o trigo iba medrando hasta collelo, non había que facer máis nada. Non era moi normal, que facíamos así nas chezas de cada un da súa liga, ao pasando. Sí. Porque ao mellor íbamos 20 ou 30, porque antes había moita xente nas aldeas, agora xa non hai nadie. Hai pouca, pero antes era diferente. Despois apagabades todos os fachicos no mesmo sitio ou non? Íbamos á eira, ao centro da eira da aldea, e disfrutábanse todos, e que acababanse de queimar, e estábamos ali. Era unha festa para a juventude, que máis iba era xente xoven, todas. Xa 3 días antes dicíalle meu avó que me fixera o meu fachico e, bueno, era unha festa tremenda. Xuntábamos todos tamén no medio da aldea, íbamos por as leiras e era o que dicía agora, a xente quería que lle foras a leira porque era como unha bendición, como para espantar o megallo e que tuveras boa colleita. Sí. E Adelina, ti acordaste tamén do de alumear o pan? A ver, eu na zona da serra, na aldea onde eu tenho Martín, que é en Carmel de Arriba, a aldea está ubicada estamos no val, estamos no ladeiro. Ao fondo está o río, e o que as agras todas estaban de alrededor do río. E o que facíamos, pois, eu recordo hasta o ano 89, que despois xa nos fomos a vivir ao que é a serra mesmo, xuntábanos os nenos da aldea, ao lado, cerquiña das casas, e facían unha larada. Non íbamos cos fachusos a alumear as agras nos sitios, senón que poñémonos a berrar desde o ladeiro da aldea cara ás agras e facíamos como grupos de nenos. Uns dun lado, pois, dicían pan, ven o lume, e contestábamos os outros, bexo. Volvíamos, lume, ven o pan, bexo. Ojalá que as espigas foran como a carballos e os grans como a bujallos. Ao final rematábamos aproveitando a larada pois para facer uns chourizos, o sea que a festa aí ampliábase, era moi motivadora. Bueno, entón, o dito de alumear o pan no cabo é alumea o pan? Cada espiguinha, seu ferradiño de pan. En Bastavalles é alumea o pan, alumea o pan. A ver, deciden todos, alumea o pan, alumea o pan. Cada espiguinha, seu toledán. Quedou-vos? Ou repetímelo? A ver, alumea o pan, cada espiguinha, seu toledán. Así eran Bastavalles. Sí, e mientras digo, tolerán que era unha medida, que daquela non sabíamos o que era. Nos cantábamos, dicíamos que será eso. No toledán, pero nos parece que era unha medida. Sí, como ferrado, así. Sí, sería unha medida, pero supuestamente. Sí. Daquela cantábamos sin saber, por lo menos, non sabía o que era. Cantábamos por... porque aprendías. Pero agora estas nenas xa van a aprender todas, xa que sí? Sí. Eu teño aquí centeo. Conta yo que... E hai aquí, que xa mirei aquí un poquinho, ten caruncho. Carunchos son así unhas cousiñas negras que parecen outras cosas, pero non son. Non digo que, pero bueno. Entonces este caruncho, antiguamente, tamén o collía e vendía, non era moi caro. Parece ser que era para medicinas ou algo así, non?
Supuestamente. Sí, porque era un cubo, sí. Pois aquí hai unhas cousiñas, e as queredes ver están aquí. Cando viñan, como se collía moita cantidade de centeo, ao mellor quitabas 1 kilo ou 2 kilos e viñan polas portas a compralo e pagaban o ben. Pobre un pouco que era, vendíamos e viñan a compralo polas portas. Bueno, pois gracias outra vez a todas organizamos para facer o obradoiro, non? Así... Rematado o faladoiro, hai que poñerse man á obra e facer, entre todas, os fachicos necesarios para alumear o pan na leira de Bastavales que foi sementada. No extremo dunha vara longa vanse atando mangados de palla ata acadar o tamaño que se quere. Hai que atalos ben pretos para que non se desfagan e tamén para que non arda demasiado rápido. As pequenas preparan fachicos con candeiñas eléctricas para poder alumear o pan sen correr riscos. De maiores, e xa con lume de verdade, continuarán coa tradición para conservala e transmitírllela ás futuras xeracións. Gracias.